íamos falar dunha cousa que seguro que sobre todo os máis maiores lles trae moitos recordos. É un concepto que se chama tornar a auga. Como dicíamos Bernardo, seguro que os máis maiores saben a que se refire. Bueno, pois este xeito que tiñan, sobre todo no rural, pero que aínda se mantén en moitas zonas, de compartir a auga entre os veciños, non? Sí, non é algo que estea regulado, non existe unha norma escrita como tal, pero para tornar a auga o que se facía era chegar a un acordo entre os veciños, e ese acordo foi pasando de xeración en xeración. Imos velo cun exemplo real dunha aldea da Estrada. Ese circuliño que vemos é un pozo comunitario con auga que é de todos os veciños. Pois ben, a auga pasa por unha presa circular e chámase tornar a auga a cambiarlle o curso para regar as leiras. Como fan? Por quendas. Cada veciño ten o seu horario para regar a leira. Por exemplo, se Manolo ten quenda pola mañá, abre o pozo, marca, por exemplo, cunha táboa que a auga vai a cara a súa leira pegada a casa e lle regue pois as cebolas. Logo ven Purita, que ten quenda de tarde, e ás 3 torna a auga para as súas patacas. E logo ás 9, por exemplo, ven Eufrasio, da Collona, que lle chaman ali na zona, que ten vez de noite e aproveita, pois, para as súas coles. Bonito, Pero as cousas foron cambiando ata que chegaron as traídas das augas, algo que en lugares como a parroquia de Torrón, en Tomiño, tamén é exemplo de unión veciñal actualmente en pleno 2025. Rocío Padín, por qué? Contanos. Sí, así é, e que atopámonos en un exemplo vivo de como a unión fai a forza aquí en Torrón Sobrada, en Tomiño, porque vamos a contar unha cousa, a auga non sae das villas por obra de maxia, senón pola unión e o esforzo dos veciños. Estamos aquí con Santiago, un dos fundadores desta traída de augas. Como naceu esta idea? Bueno, naceu de dúas personas, en cuyas personas unha falleció, que é Xubeira, e Santiago, que é presente. Aquí o presente, non? Aquí presente, eso mesmo. Orgulloso. Muy orgulloso de nosotros mismos y de todo el personal, de todos los vecinos. Facendo alago aí a ese traballo comunal, porque falamos de que isto naceu nos anos 70, que supuxo daquela? Pois daquela moito esforzo, moito traballo, ir buscando casa por casa para que se uniran a máis, pero hoxe en día, a pesar dese esforzo e dese traballo, estamos moi contentos, porque esta traída é un exemplo para todas as traídas de Galicia. Dende logo que sí, eu quero enseñarvos un pouco como funciona. Temos aquí a Rafa, que está traballando duramente. Moi bo día, Rafa. Como funciona a día de hoxe este sistema de traídas de auga? Bueno, pois isto é unha maravilla, porque realmente aquí temos a semente que naceu desde as nosas rochas, porque elas son a que nos dan este líquido tan preciado para a nosa vida, que é a auga. Dunha forma moi simple, desde o medio delas, vimos, recollémolas neste primeiro recipiente, que por aí sacamos ya a suciedade máis gorda, pasámola por estes filtriños, que son microfiltros, por aquí dámoslle un tratamento incluso un pouquiño mellor, despois tratábamosla con un pouquiño de lámparas ultravioletas e a pomos a descansar como se fora o viño da nosa casa, para que lle caigan todas as borras e podamos ter na casa a mellor. Moitísimas grazas, Rafa. Que maravilla como nos explicou o funcionamento que temos desta auga que ven dende a década dos 70 e que actualmente pois tamén enfronta retos, claro que sí. El principal reto é seguir garantindo a calidade da auga, porque a calidade é saúde. Eso non cabe duda. E eu pregunto vos, veciños unidos, que significa para vos seguir mantendo vivo este legado que nos deixaron pois os nosos antepasados? Pois un orgullo moi grande, e que sigan salindo para diante. Pois xa están a ver, compañeiros, este é o exemplo vivo de como a auga non só é vida, senón tamén é exemplo de como o rural nos coida a nós mesmos, compañeiros. Sen dúbida, emocionante, oxalá cunda ese exemplo en tantos e tantos lugares. Bueno, unha 10 minutos.